estamos a estudar o universo e os seus elementos. O noso planeta está situado no sistema solar, que está composto por seguintes planetas: Mercurio, Venus, Terra, Marte, Júpiter, Saturno, Urano e Neptuno. Os planetas son astros que xiran alrededor dunha estrela e non emiten luz propia. poden ser rochosos como Mercurio, Venus, Terra e Marte. ou gasosos, como Xúpiter, Saturno, Urano. E Neptuno. Teñen dous movementos: rotación, en traslación. As estrelas son astros esféricos de gases incandescentes que producen moita enerxía que se emite como luz e calor. E as estrelas tenen como característica a súa luminosidade, que é maior canta máis luz emiten. Para afianzar estes contidos, fixemos unha maqueta grupal do noso sistema solar. Primeiro cubrimos globos de distintos tamaños cunha mestura de papel, de periódico e cola branca. Despois de varias capas pinchamos os globos e pintamos con distintas cores. E xa teríamos o noso sistema solar. Esperamos que o disfrutasedes.